Xa temos todo preparado para pegarlle aí un bo bocado ao bote. Aí está no quinto chanzo Pablo, se queredes ter a opción como a él, de gañar cartiños aquí no Atrápame, xa sabedes, 618388087 e escribídenos, e aquí nos vemos para pasar unha boa tarde e, quen sabe, se levar o bote, que hoxe está en 24.100 euros. Aí están, Pablo, aí chomando. Para que te vayas facendo él, preparando esas maletiñas para viaxar a Islandia, onde ti que irás. Como sabes, nesta proba vas-te enfrentar a 5 preguntas. Cada unha ten unha recompensa de 100 euros, como sabedes, pero para levar o bote hai que acertar as 5. Hai que facer pleno. E as categorías de hoxe son as que imos ver en pantalla. Pablo, xogaremos con payasos, máis alá, anatomía, videoxogos e inventos. 60 segundos por diante para gañar eses 24.100 euros. Preparado, meu? Vamos. Pois veña, moita sorte. E tempo, payasos. Cal é o nome do maligno payaso da novela e da película It? Paso. Non é correcto, máis alá. Inframundo, segundo o hinduismo e o budismo. Paso. Anatomía. Que modelo rusa quedou sen en Vigo despois dunha operación? Kylie Jenner. Paramos o tempo. A falta de 41 segundos. Imos ter que voltar seguro a pensar nese payaso mítico que sae na película de It, esa película de terror. Buscamos ese payaso maligno, como se pode chamar. Tamén queremos saber o inframundo segundo o budismo e o hinduismo, como se chama, buscamos ese termo. E agora veremos se esta modelo rusa é a que quedou sin en Vigo logo dunha operación. Temos 41 segundos por diante e logo veremos o que nos agarda en videoxogos e en inventos. Continuamos, entón? E tempo, non é correcto. Videoxogos. A que ourizo azul quere destruir o Dr. Eggman, interpretado no cine por Jim Carrey? Sonic. É correcto. Inventos. De que concello galego era Alexandre Campos, inventor do futbolín? Da Coruña. Paramos o tempo. Paramos a falta de 28 segundos. Veremos se Coruña lle dá este segundo acerto aquí ao noso amigo da Valenzá. Xa temos un. Demos con Sonic, que era ese ourizo azul que buscábamos na categoría de videoxogos, e veremos se a Coruña, e se non vai pensando noutros concellos, para ese concello no que naceu o inventor de futbolín Alexandre Campos. Voltaremos logo con payasos. Pensan como se pode chamar o payaso da película It, e quédanos en máis alá ese inframundo segundo o budismo e o hinduismo, é o nome dese modelo rusa sen en Vigo. 28 segundos por diante, podes pasar cando escoites o título da categoría, se queres ir a outra resposta que tiñes un pouco máis atinada. Témolo, Pablo? Sí. Pois veña, o último esforzo, 28 segundos por diante. E tempo, non é correcto. Payasos. Pennywise. É correcto, máis alá. Paso. Anatomía. Paso. Inventos. Fisterra. É correcto, máis alá. Éder. Non é correcto. Anatomía. Modelo rusa que quedou sin en Vigo logo dunha operación. 11 segundos. Paso. Voltamos a máis alá. Inframundo segundo o hinduismo e o budismo. Un segundo. E ata aquí. Tempo, tempo, tempo. Bravo, Pablo. Ben xogado. Que ben xogada esa segunda volta. Parabéns. Indo aí as categorías que tiñas máis claras, como eran a de payasos. Pennywise, evidentemente, era o protagonista aí de It, un dos protagonistas, o máis icónico desa película de terror basada no conto de Stephen King. Faltounos en máis alá Naraka, que era precisamente ese inframundo do hinduismo e do budismo. A modelo ruso que buscábamos era Carolina Kurkova, e moi ben con Sonic e con Fisterra, e Alexandre de Fisterra, que cantaban os diplomáticos para conseguir 3 acertos, Pablo, ou o que é o mesmo, 300 euros máis que merecidos que van para Valenzá, por suposto. Máis que merecidos, Pablo. Mañá, que intentará seguro voltar a levar e a pelexar polo bote, un bote que medra. Mañá xogaremos por 24.200 euros. Non o perdades, vémonos ata a festa.